O Concello de Muros continúa coa realización de obras de mellora no saneamento. A obra de saneamento de Freiseiro no Concello de Muros vai comezar nos vindeiros días, así o anunciou a alcaldesa María Xosé Alfonso. A obra que xa está sudicada resolverá problemas que se producen no entorno do colesio e que afetan tamén algúnas vivendas. A obra de, de saneamento en Freixeiro, na parroquia de Esteiro, comezará de xeito inminente. Por fin está xudicada, a empresa se apresentou toda a documentación que correspondía presentar está en orden e está xudicada definitivamente. Co cal agardamos que de xeito inminente, probablemente a próxima semana xa, empecen por fin estas obras que resolverán problemas con aguas de pluviales que hai ali no acceso ao colexio de Esteiro e que provocan problemas en varias vivendas que hai ali e nos baixos de un edificio. Por outra banda, o Concello vai sacar novamente a concurso a actuación de saneamento que se debe realizar na Rocha. A obra que xa fora xudicada realizarase con retraso, logo da renuncia da empresa unha vez asinado o contrato. E o problema é que o día que se foi a facer o replanteo da obra, para iniciar as obras, a empresa comunicou anunciou que renunciaba a esa obra. E como o contrato xa estaba firmado, eso nos obriga a ter que iniciar outra vez todo o proceso de redacción de pliegos e toda licitación. Co cal esa obra importantísima para o Concello de Muros, porque significa melloras no saneamento e nas condicións ambientais da, do río de Valdesería e, sobre todo, do Banco Pesqueiro, pois se vai a demorar uns meses o, o tempo imprescindible que leve a tramitación, a burocracia do, da adjudicación desta obra tan importante para Muros. En breve, comenzarán tamén as actuacións previstas en Baños e Boa Vista.